de Saúde de Salceda de Caselas. A esta iniciativa non se lle teñen presentado emendas, polo tanto, para a defensa da iniciativa, ten a palabra a señora Martínez. Gracias. Ben, tratouse xa na anterior reunión desta comisión o tema do Centro de Saúde de Salceda de Caselas, porque é un tema realmente urxente e preocupante. O Concello de Salceda enviou o 13 de maio de 2011, tras aprobación no Pleno, o certificado da Secretaría Municipal dos acordos adoptados para cesión gratuita aos Sergas da parcela para a construción do novo Centro de Saúde. O 13 de maio de 2011, repito, o Concello comunicou o acordo aos Sergas da cesión da parcela e lle solicitaba que lle contestara sobre a súa aceptación e ainda está esperando hoxe a que lle contesten sobre a súa aceptación. O 15 de xuño de 2011, é dicir, un mes despois de que o Concello comunicara a cesión, o director xeral de Administración Local enviou un escrito o Concello dicindo que acusaba recibo da comunicación e recepción. E aí se acaba a comunicación entre o Concello e a Administración Galega, a Administración da Xunta. Ben, o Servicio de Patrimonio da Xunta solicita copia compulsada de certificación do rexistro da propiedade de TUI, estando a parcela rexistrada dende o 3 de maio de 2011. E copia compulsada da certificación catastral, a ambas se lle enviaron. Dende entón, hai máis de 4 anos, o Consello da Xunta nin aceptou, nin rexeitou a cesión da parcela, nin fixo ningunha actuación para ir adiante coa construción do Centro de Saúde. En xuño de 2011, publicase no BOE o convenio do 7 de maio entre o Ministerio de Agricultura e a Xunta para execución, seguimento e avaliación das accións incluídas nos plans e zonas e subzonas rurais. Neste convenio estaba incluída unha partida de 1.745.634 € para destinar a construción do Centro de Saúde de Salceda de Caselas, que iba a ser asumida nun 50% polo Ministerio con fondos europeos e outro 50% pola Xunta de Galiza. Pero as obras nunca se iniciaron e están paralizadas, según a Consellería, por un problema de financiamento que nunca se explicou. O Concello comprometeuse, ademais, e así o fixo, no plenario do 12 de maio de 2011, comprometeuse a asumir os gastos derivados da urbanización e os sistemas de abastecemento de agua, saneamento, suministro eléctrico, alumeado, telefonía, cable e gas natural. Estamos a falar dun centro que a Consellería considera como de prioridade 1, xa que atende a 8.890 veciños e veciñas de Salceda e a unha población infantil de 1.527 menores de 14 anos. A sobresaturación do centro plásmase nas cifras. Todos os médicos e todas as médicas do centro de Salceda teñen asignadas máis de 1.700 persoas. Ante o incremento do ratio de pacientes por médico de familia, en determinadas áreas da Xunta, a exconselleira Rocío Mosquera decía que a cifra media é de 1.300 pacientes por médico, pero que ela consideraba razonable elevalo a 1.500. Inda así, estamos a falar de que Salceda ten 1.700, é dicir, 200 máis pacientes por ratio por médico ou médica que a media máxima ou a consideración máxima da propia exconselleira. Pero tamén o plan de mellora da atención primaria de Galiza o que di é que a ratio ideal é de 800 menores por pediatra. En Salceda cada pediatra atende a 1.300, o pediatra que hai, atende a 1.350 nenos e nenas. É dicir, case o dobre do que recomenda a propia Consellería. Polo tanto, evidentemente, o centro está colapsado.
E o xerente do Sergas outro día, en esta comisión, se atreva a decir que o problema de pediatría non é tan grande porque están a disminuir os menores de 2 anos. É decir, en vez de recoñecer que hai un problema, primeiro, da atención pediátrica importantísimo, segundo, que se están poñendo paus nas rodas para asentar poboación no medio rural, chorando e retrasando ou minusvalorando servicios para atención os menores, e que, polo tanto, todas as políticas que van neste sentido son pura propaganda por parte do Partido Popular. O Concello tratou coa Consellería o 24 de abril deste mesmo ano, en vista do éxito, a buscar solucións a curto plazo para mellorar, polo menos, as cuestións máis urxentes e dar unha resposta, inda que sea parcial, á precariedade existente no centro. Pero o compromiso que adquira a Consellería ese día é que nunha semana, en 15 días, lle enviará ao Consello unha resposta da unidade técnica. No mes de novembro, casi 7 meses despois, o Concello siga a espera da dita resposta da unidade técnica. Non se lle contestou nada. Agora, na pasada comisión, o xerente dos Sergas bota a culpa ao Concello por non ter rematado as cesións dos terrenos, cando, como dixemos, as cesións dos terreos está feita desde o ano 2011 e en espera de que a Xunta e os Sergas acepten dita cesión. O proxecto definitivo de reparcelación publicouse en decembro do 2014 e o xerente dos Sergas afirmaba que o Sergas debe enviarlle a petición de documentación agora necesaria que, mentras tanto, se establezca un convenio de colaboración, é dicir, unha tomadura de pelo. En 4 anos non se pediu ninguna documentación, toda a documentación que se solicitou foi entregada, a cesión dos terreos está feita, solo falta a aceptación por parte dos Sergas e, polo tanto, é imperdonable que a estas alturas se lle bote a culpa ao Concello. Cando estamos falando de expropiacións realizadas no ano 2010, que a parcela está rexistrada no Rexistro da Propiedade de Tui dende marzo de 2011, que a cesión á Xunta aprobouse en maio de 2011, que ao pé da parcela están xa dispoñibles os accesos aos servicios municipais obrigatorios de agua, electricidade, saneamento, etc. A reparcelación xa foi publicada no DOGA no mes de decembro de 2014 e o Concello solo está a expensas de que a Xunta acepte a parcela a cesión e se poña mans a obra na construción do centro. Pero o xerente dos Sergas afirmou que o que consta nos orzamentos é só unha partida xenérica, é dicir, unha partida que non di nada. Porque si é certo que incluso con partidas concretas nos orzamentos a Xunta incumple normalmente os orzamentos e os compromisos adquiridos nos orzamentos e non leva adiante accións comprometidas a través dos orzamentos, como pasou, por exemplo, co CAR do Morrazo ou co Centro de Saúde de Gondomar, pero simplemente xa o desinterese tanto e a falta de compromiso é tal que nin siquiera se contempla a partida concreta para este centro de saúde, nin siquiera se concreta unha partida concreta para a redacción do proxecto. Co cal, está claro que a intención do Xunta non é dar unha resposta no ano 2016 ás necesidades sanitarias da comarca da área sanitaria de Salceda de Caselas. A cidadanía preocupada, cansada e agobiada por unha situación precaria deste tipo, estivo recollendo sinaturas e conseguiu o apoio de 39 asociacións municipais para reclamar o que eu propoño nesta proposición non de lei. Exactamente o que reclama a cidadanía son estes puntos. Non toquei ni unha coma. Polo tanto, o que pido é que se lle dé a resposta ás peticións en que remata, da cidadanía, ou rematando, resumo a petición en incluir nos orzamentos do ano 2016 a partida necesaria para a construción do centro de saúde, para que se remate neste ano 2016, que mentras non se remata e se ponga en funcionamento o novo centro de saúde, se tomen medidas para paliar a precariedade que están a sufrir
tanto na atención a adultos como na atención pediátrica, e que se lle remita esa contestación, esa resposta da unidade técnica comprometida desde o 24 de abril que lle farían chegar en 15 días e que aínda non chegou 7 meses despois, e que se amplíe de forma inmediata o cadro de persoal con unha pediatra ou un pediatra, un médico ou unha médica e un enfermeiro ou unha enfermeira para dar resposta ás necesidades básicas. Nada máis, moitas grazas, señora Martínez, polo